Non se está efectivizando ninguna das promesas que están facendo continuamente e vimos a necesidade de os comités de empresa e dos sindicatos de volver a facer unha movilización a nivel comarcal porque, bueno, temos que seguir en esta loita. Hai 3.500 despedidos, solo temos o tema do hotel, hai promesas que se están facendo e que non se están facendo continuamente, pero non se materializa ningún e hai unha situación pues, cada vez máis dramática e máis desesperante na comarca e nos temos, digamos, temos o deber aos que estamos dentro todavía, pois, de alguma maneira, pois, liderar esta situación e tratar de buscar o máximo arrope posible que estamos tendo, afortunadamente, hasta ahora, de toda a población, porque xa non é unha cuestión solo de da propia Navantia, nin dos trabalhadores de Navantia, senón que é unha cuestión de toda a comarca. Non? Estamos vendo como día a día pechan comercios, como pechan negocios, como hai máis xente, no, como se incrementan as cifras do paro e, polo tanto, pois, nos comprometimos a liderar esta situación e, xa digo, pois estamos, esta é unha movilización máis, supoñemos que isto, pois, ahora de cara ás eleccións van a haber máis promesas, pero vamos a ter que seguir, xa digo, reivindicando porque non se concreta ningún pedido.